A diversificación do sector primario na provincia a través do cultivo sostible de froitos do bosque é o objetivo da chega de 40.000 euros da Deputación á Asociación Sectorial Forestal Galega, ca que se impulsará unha rede de oficinas de asesoramento en Becerreá, Chantada, Fonsagrada, Guitirit, Lugo, Monterroso, Viveiro, Sarria e Vilalba. O presidente José Tomé, o máximo responsable de ASEFOGA, Jacobo Feijó, asinaron un convenio destinado a prestar este servicio, que será atendido por técnicos especializados para que todas as persoas interesadas poidan coñecer os beneficios de cultivar os froitos do bosque e a rendibilidade dos mesmos. Ademais desta rede de puntos de información presenciais, esta axuda servirá para a celebración de xonadas técnicas, a través das cales se explicarán as diferentes especies e as técnicas do seu cultivo, así como a oportunidade que poden supoñer como alternativa económica na produción agrícola da provincia. Tamén haberá diferentes actividades nunha parcela piloto.